Así estaban as beiras da EP 9059 no seu paso por Sisán en Ribadumia hai 5 meses e así están agora. Os veciños xa poden transitar con total seguridade pola estrada grazas á instalación das novas cunetas tendidas. O proxecto executado pola Deputación de Pontevedra tivo un custo de 90.000 euros. Que era unha demanda que nos facían dentro do Concello e, tuvo un coste de 90.000 euros, coa adxudicación quedou en algo menos e, creemos que é unha obra importante que mellora a plataforma, que permite tamén a circulación peatonal e ao mesmo tempo evita mantenimientos. A obra era unha bella demanda dos veciños de Sisán. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción por poder atender as peticións dos veciños e por poder contar cunha senda que une Cambados e Ribadumia. Pois a verdade é que é moi transitada e polo tanto é unha necesidade sempre mellorar estas rúas porque de alguna maneira todas aquelas persoas que van andando, que cada vez se vai máis andando, de alguna maneira teñen unha seguridade vial para os viandantes e sobre todo un tránsito tamén para os coches, para os automóviles que de alguna maneira tamén axudan que haxa un mellor tránsito para todas as partes, non? Polo tanto, desde ese punto de vista, mellorando a imaxe, por suposto, do Concello. O proxecto tamén incluiu a instalación dun colector de augas pluviais. A parte desa pavimentación, as recollidas de augas pluviais que estaban sin facer esa conexión, incluso algúns alcantarillados desta zona tamén estaban sin conectar, é o que se aproveitou con esta obra e de feito o obxectivo do proxecto era canalizar as augas pluviais e mellorar tamén a rede de saneamento según as necesidades, non? As obras afectaron a 435 metros dunha marxe da estrada e a 175 da outra. As cunetas teñen un ancho mínimo de 1 metro e cunha pendente escasa facilitando o tránsito dos peóns. Ademais, a canalización de pluviais permitirá ao Concello evitar os custos de mantemento que tiña na zona.